Seguimos en tempo de tertulia hoxe na compañía de Ramón García Argibay, de Alba Nogueira e de Xosé Antón López. Seguinte tema que vos propoño, a reforma electoral que quere aprobar o PPDG. Hoxe dicía o líder dos socialistas galegos, Pachi Vázquez, que están dispostos a falar, a sentarse, a facer propostas, pero que rexeitarán de plano esa reducción de escanos que figura pois, nesa proposta de reforma electoral que queren negociar ou que queren falar os populares galegos co resto de forzas parlamentarias. O BNG xa dixo que non lle gusta e que non cree nin que se sente a falar porque está todo xa como un pouco establecido e hague, pois, o mellor 60, pero tamén pode ser que pida un boicot a esa reforma. Bueno, eu pido vos impresión sobre, pois eso, se é efectivamente pertinente que o PPDG saque agora este tema, esa reducción de escanos, por mandato electoral, como insisten no partido. Como vedes un pouco que ten que facer a oposición, como ten que asumir este tema? A ver, quen empeza? Alba, por exemplo. Ben, bueno, a mí me parece un atraco á democracia e, de feito, digamos, un dato que nos revela hasta que punto é totalmente anómalo que un único partido pretenda alterar as reglas do xogo sobre como se elixen sin consenso cos outros e que na maior parte das comunidades autónomas ese é un tema que está blindado nos estatutos de autonomía que teñen un procedimento de reforma reforzado con maiorías cualificadas. Entón, eso demostra hasta que punto que se entende que é un elemento que precisa un consenso maioritario, moi maioritario, non do partido que ten a maioría absoluta, sino un cualificado de varios partidos para tomalo. E iso é o caso de Madrid. Esperanza Aguirre, o ano, digamos, antes de deixar o goberno, alardeou con que o iba a facer, pero se encontrou que, efectivamente, por exemplo, que tiña no Estatuto de Autonomía e que non o daba feito sin consensualo cos outros partidos. Entón, a mí, desde ese punto de vista, me parece un atraco á democracia. E digo por qué. O Concello de Santiago ten 25 concelleiros para 90 e pico mil habitantes. Entón, tampouco me parece tanto que unha comunidade autónoma teña 75 diputados para 2 millóns, 3 millóns casi de habitantes, 2 millóns longos, non? Entón, o aforro é ridículo. O aforro de 1 millón de euros ao ano, gasta 2 millóns de euros en asesores o presidente da Xunta. Gastou o ano pasado 25 millóns de euros en publicidade na prensa. Entón, aforrar en democracia a mí me parece pois algo de comportamentos profundamente autoritarios e ademais eso vai a entorpecer o funcionamento do Parlamento. O Parlamento non funciona só en pleno, funciona tamén en comisións. Para o funcionamento das comisións fai falta un número mínimo de diputados e agora neste momento se están celebrando a veces varias comisións en paralelo, o mellor está de Industria e a de Educación ao mesmo tempo. Na medida en que teñamos 12, 15 diputados nesas comisións, é evidente que vai ser difícil que se desenvolvan ao mesmo tempo e vanse reducir o tamaño desas comisións, o cal vai facer que as minorías non teñan presencia nas comisións. Neste momento xa só teñen un representante por comisión, e iso dificulta moito o seu traballo, pero que no futuro non poden ter ningún suplente, non? Pero que no futuro non van ter nin presencia. Entón, é unha forma do Partido Popular de amordazar a oposición, de eliminar minorías que poden considerarse incómodas, de dificultar o traballo do Parlamento, ademais de 75 diputados que moitas veces non son efectivos. Pensemos que hai diputados que compatibilizan ese cargo con ser o mellor concelleiro, hai diputados do goberno, que é frecuente, neste caso o goberno creo que mantén 2 ou 3 persoas no goberno que son diputados, de maneira que non fan vida parlamentaria efectiva. Entón, ao final, tes un número xa máis reducido de diputados a tempo completo. Entón, a mí me parece un absoluto asalto á democracia. A ver, Alba, que o ten clarísimo. A ver, Xosé Antón e Ramón. A ver, Ramón. Bueno, eu creo que cando se utilizan palabras como atraco, amordazar a democracia, etc., eso creo que é un poquinho excesivo, porque o Estatuto de Autonomía así o contempla. Ten unha horquilla entre 61 e 85, se non lembro mal, non? 60 e 80, non? Sí, unha cousa así. Por lo tanto, eso está plenamente regulado no Estatuto de Autonomía. E o fai un partido unilateralmente. Entón, deixame terminar, porque aí é onde vou. Entón, o Partido Popular levou eso no seu programa e ganou as eleccións e entón está, bueno, se considera legitimado para levar a cabo esa reforma. Dito isto, eu considero que sería un erro moi grande que o Partido Popular levara en solitario esta reforma.
Por lo tanto, creo que a única maneira, desde o meu punto de vista, e creo que a condición indispensable para levar a cabo esta reforma de reducción de diputados é chegar a un acordo co resto das forzas das cámaras, polo menos un acordo mayoritario, non sei se con todos, pero polo menos mayoritario, e creo que o Partido Popular non debería facer esta reforma se non conta, ao menos, co apoio de algunha forza política e de respaldo. Pero dai a decir que é un atraco, que é unha amordazar a democracia, eu creo que é unha gran diferencia, porque non hai que olvidarnos que as leis están para cumprilas, e o Partido Popular non está facendo nada máis, nada menos que algo que está totalmente legislado e que ten a posibilidade de facelo. Por lo tanto, esas calificativos é o rechazo de plano. Insisto, creo que o Partido Popular debería pactar a reforma, e creo que si a totalidade da Cámara, ou gran parte, ou gran maioría da Cámara, non está de acordo nesa reforma, non debería leválo a cabo. Xosé Antón. A ver, eu concordo neso, decir, eu penso que unha reforma deste tipo non se pode facer dun xeito unilateral, por moita maioría absoluta que se teña, penso eu. Despois, por outro lado, penso que se vende como unha reducción do gasto, non? Unha medida de austeridade, verdad? E realmente o que se está facendo é un ataque á autonomía, á comunidade autónoma, á autonomía propia de Galicia, e sobre todo a representatividade do seu Parlamento, baixo o meu punto de vista. E eu fago unha proposta. Cantas diputacións temos e cantos diputados hai? Non hai que reducir o Parlamento, hai que ampliar o Parlamento e buscar máis representatividade. E se eliminamos os diputados das diputacións, que é anacrónico e é unha administración periférica, verdad, do Estado, que, por certo, esa reforma local que o señor Montoro quere levar a cabo, quere reactivar, verdad? Pois eu digo, todo o contrario, eliminemos os diputados das diputacións, fagamos un Parlamento máis amplio e démoslle máis representatividade, busquemos un sistema electoral máis directo, donde os representantes e os representados teñan que estar máis en contacto, e para ser representado non sirva soamente estará ben dentro da cúpula do meu partido político, sino que teño que ter a miña oficina parlamentaria e teño que estar todos os días, verdad, aí traballando ca xente, porque esa é a xente que me vai a votar. Trasladado tamén, por exemplo, os concellos. Pois, o mellor sería interesante, verdad, ter un diputado do casco histórico, un concellal do casco histórico, ou un concellal do rural, ou un concellal do ensanche, verdad, e que tuvera a todos os veciños todos os días dicíndolle, oye, mira, que ti para ser concellal, tú dixetes que ibas a facer isto, bueno, explicas por que non o faz, por que o faz. Claro, isto é a democracia, isto que está pedindo a xente na rúa, o acercamento. Por eso digo, todo que me parece que ir para atrás, verdad? E ao mesmo tempo pareceme moitísimo máis interesante, verdad? Ampliar o Parlamento, darlle máis representatividade ao Parlamento e eliminar os diputados provinciais. Fai a súa propia proposta de reforma electoral, Xosé Antón, seguro que haberá cousas que vos parezan ben, outras ao mellor non tanto. Hai unha cousa que non mencionou el, pero que eu creo que tamén é un elemento que pretende reforzar esta reforma e é digamos, que non todos os cidadáns sexamos iguais a hora de elexir os nosos representantes. O meu voto vale a mitade do que calquera cidadán de Lugo ou de Ourense cando vota. Eu para escoller un diputado voto e o meu voto fai falta, digamos, que o meu se sume outro para valer o mesmo do que esas dúas provincias porque están sobre-representadas e agora se reforza esa sobre-representación intentando un pouco, digamos, manter ese voto cautivo que sigue tendo en entornos, digamos, con un funcionamento máis caciquil. É unha reforma electoral claramente feita a medida, é unha reforma electoral onde o Partido Popular non busca o consenso, busca consolidar as súas maiorías electorais cambiando a lei, e iso é o único que pretende. E despois, por outra parte, o noso Parlamento non é un Parlamento caro. Eu ainda non moito falaba co letrado maior do Parlamento e me comentaba que teñen xornadas de letrados con outros parlamentos autonómicos e é dos parlamentos autonómicos onde, por exemplo, hai menos persoal de apoio para os parlamentarios, é dicir, había casi máis ou menos a ratio, creo que era a mitade do que era habitual noutros parlamentos autonómicos. E, de feito, el tamén se queixaba de que sempre hai un letrado apoiando cada unha das comisións e que había días que, como un estuvera enfermo e tal, que andaban facendo filigranas para que pudera haber un letrado presente nas comisións que estaban desenvolvéndose no Parlamento. É dicir, que non era fácil funcionar, entón non é un Parlamento caro. E falar dun millón de euros hoxe en día, ca cantidad de cartos que está desvaldendo a Xunta en chorradas,
Dicir, que a min me parece, de verdade, que ataca ao sentido común. A ver, máis cousa. Ramón, algunha cousa que quede? Sí, vamos a ver, eu coincido un pouco no tema das diputacións, porque aí sí que había que meterse a fondo, porque, bueno, de feito, eu fixe un cálculo das diputacións do que nos podemos aforrar e, desde logo, nos vamos a máis de 730 a 1.000 millóns de euros en toda España. Porque hai que ter en conta que temos casi unha diputación por provincia, excepto as uniprovinciales, Madrid, Asturias, Rioja, Murcia e alguna que non sei se me esquezo alguna máis, non? Pois cada unha ten unha media, pois por exemplo, Coruña ten 27 diputados provinciales, Ourense e Lugo teñen 25, Pontevedra e Coruña teñen 27, dos cales en Coruña, por exemplo, 10 diputados teñen dedicación exclusiva, que lle costan ao ano 500.000 euros. Se iso extrapolamos en toda España e facemos a conta da bella, pois son 27 por 40 por 1.100 diputados que habría en toda España, máis ou menos, números redondos, nos salen unhas cantidades... Son 1.400, mira, agora eu aí... Bueno, 1.400, máis aínda ao meu favor. Pois nos salen cantidades arriba dos 200 millóns de euros. Logo, os 700 diputados restantes que non teñen dedicación exclusiva, pero que cobran asistencias e que a media das asistencias está en torno aos 2.000 euros, 1.500, 1.700 euros, pois nos sale outra cantidad maior, todavía 735 millóns de euros. Por lo tanto, o conxunto do que se gastan solo en pagar aos diputados provinciales en toda España supera os 1.000 millóns de euros. Claro, a reforma que se quere levar a cabo ahora mesmo... Que non son elexidos directamente. Que non son elexidos directamente, que son elexidos os concelleiros, os propios concelleiros. Por lo tanto, eu creo que a verdadeira reforma da administración pública ten que partir de aí. Nin os concellos, evidentemente, tamén teñen que facer as súas reestructuracións, pero o grueso, o gordo da reforma administrativa ten que ir por aí. Evidentemente, o Parlamento eu creo que está un poquinho ao marxen, a reforma que estamos falando do Parlamento un poquinho ao marxen das diputacións, pero sí vai na mesma línea en canto ao aforro, non? Evidentemente, 1 millón de euros, que si é un aforro considerable, visto globalmente, pois o mellor non é tanto, pero si é un aforro considerable, pero que si... a democracia sale moi cara. É o que nos están trasladando a mensaxe é eso. A mensaxe cutre, o barato é outra cousa. Eu creo que a xente non hai que dicirlle, non hai que encauzalas por aí, eu creo que a xente hai que explicarlle as cousas. A xente hai que dicirlle que en Coruña hai 27 diputados provinciales que non fan unha labor para o que custan, eu creo que é sustancial para os concellos, creo. E o mismo pasa no resto de España. 1.400 diputados, decías que había en toda España. Bueno, pues, non nos vamos a 1.000 millóns de euros, nos vamos a 1.200 ou 1.400 millóns de euros. É que eu lembro que cando xa se anunciou isto ao final da pasada legislatura, o BNG fixeron unha proposta que era reducir os salarios por esa cuantía de 1 millón de euros. Dicir, si o que é a argumentación é o aforro. Dicía, bueno, aforremos nos salarios do Parlamento 1 millón de euros. Pero deixemos o mismo número de diputados para garantir a representatividade e a pluralidade. Pero logo hai 50 entidades públicas. Eu penso que a gran reforma... Logo hai 50 entidades públicas en Galicia que nos teñen un costo solo de directivos de arriba de 20 millóns de euros. Quer dicir, esa é a verdadeira reforma que está esperando a xente. Non que reduzcan de 65 a 61 ou 70, eso máis ou menos dá igual, porque a xente eso entende perfectamente. O que non entende é que o presidente Sogama gane máis que o presidente da Xunta, ou o presidente da Compañía de Radiotelevisión de Galicia gane máis que o presidente da Xunta. Eso non é facilmente explicable. Por lo tanto, creo que esa é a verdadeira reforma, e creo que estamos perdendo tempo precioso en abordar estas reformas profundamente, despistándonos en cuestións de que si o Parlamento de Galicia vai ter 5, 6 ou 7 diputados máis ou menos. Creo que eso é algo que, bueno, que queda moi ben, o mellor, en un momento determinado, pero non é sustancial. E, desde logo, facer esa reforma, neste caso, do Parlamento de Galicia, en número de diputados, sin o consenso, polo menos amplio e mayoritario, a mí me parece un erro descomunal que espero que non se cometa. Non parece que estea doado chegar ao consenso, de todas formas. Que nos puxo un xiste fácil en bandexa, co soldo do presidente de Sogama e do presidente da Radio e Televisión, porque os dous sacan moito lixo de diante, e é normal que o teñan. A ver, que estamos pechando tertulia. Falaba tamén Ramón da reforma da administración local. Se queredes tamén facer algunha precisión. Aguda sempre, Alba Nogueira. Aí 1-0, A ver, Xos Antón, algunha cousa que quede por apuntar? A gran reforma é moita brevidade, por favor. Democracia. A gran reforma é facer máis participación. A gran reforma é nun momento onde os políticos son un problema para os ciudadanos, verdad? Según as enquisas, pois neste momento é acercar a política aos ciudadanos, non todo o contrario, é dicir, é buscar institucións que sean quen de ter a representatividade e que os ciudadanos vexan o reflexo desa representatividade nelas. Por exemplo, a reforma local. A reforma local é un auténtico atropello de un señor que é andaluz,
que un día se levantou e dixo, vou facer unha reforma, pero que lle pregunten a Crespo, por exemplo, o alcalde de Lalín, que do PP, que opina da reforma que está plantexando o señor Montoro, reforma local fai falta, supoño que hai que ver como facela, non? Que fai falta, supoño que concordaredes todos. Pero que a reforma local... Pero contra os concellos, porque as propias diputacións, eu estuve ainda aí unha semana con secretarios xerais de varias diputacións nun grupo de expertos sobre este tema, e as diputacións están asustadas, ante a perspectiva do que lles veñen riba. Non, é que é un auténtico, de verdade, o sea, se alguén se lê ese proxecto, ou polo menos o que trascende del, un delirio. É unha cousa, eu non sei... Ou algún punto que xa se retirou tamén, sinceramente, non sei que expertos, con que expertos consultou o señor Montoro, ou se consultou, porque parece máis ben de que foi a unha, ahora que está de moda, verdad, eso de da cartomancia e todo eso, e que lle botaron, bueno, haga usted isto, por favor, hai que ser un pouco serios, é dicir, cando se fai unha reforma hai que estudiala, hai que consensuala, hai que ver, e despois hai unha cousa que é moi importante, España, guste ou non guste, é plural, non é idéntica en todos os lados, e non sirve o mesmo, porque somos distintos, os galegos dos castellanos manchegos, os nosos concellos, a nosa forma de vivir non é a mesma, consecuentemente, eso hai que telo en conta para facelo, e hubo un esbozo que se fixo nun goberno do señor Fraga, que eu non estou de acordo con el, non? E desto sabe máis Alba, que seguro que é unha experta, pero o tema da comarcalización, é dicir, o mellor Galicia ten que buscar outro tipo de figuras. As provincias, polo menos en Galicia, non teñen sentido. Non teñen sentido. O sistema provincial non ten sentido. E non ten sentido, por exemplo, que unha cidade como Vigo, porque ahora, despois desto ven algo máis, os partidos judiciais. O que está trascendendo do que está pensando, supoño que solo pensando, o señor Gallardón, é que vamos... é terrible, porque cárgase todos os partidos judiciais, solo quedan as provincias. Bueno, é un desastre. Pero eso sabes o que? Sí. Unha mina para Garrigues e para os despachos amiga, pero bueno, eu como son abogado e exerzo, non vou a entrar neso, pero claro. Porque colocarse en Corcubión, en Carballo, non sei que, dá moito traballo, pero ter un despacho en Coruña podese ter. É que sea a cuestión, pero non, eu ao fío da reforma, a cuestión é, digamos, o núcleo duro da reforma é que eles pretenden valorar canto costan os servizos municipais, os custes dos servizos, e na medida en que consideran, bueno, quitándolle moitas competencias aos concellos que neste momento están prestando, como as de servizos sociais, pero bueno, a cuestión sería valorar eses servizos e entender que cando non se podan prestar a eses custes, e a ver como os valoran, pois poden acabar revertendo eses servizos nas diputacións, unha reversión, digamos, trasladar esas competencias ás diputacións, polo menos por un período de 5 anos, pero que tamén coloca unha situación, é dicir, non a diputación necesariamente ten que ser o ámbito mellor para prestar servizos. Pensemos nunha biblioteca municipal ou nunha piscina pública que podan compartir o servicio 3 concellos ou 4 ou un único servizo e que, bueno, que desde a diputación teñan que xestionar a piscina de Ames, para mí me parece bastante ridículo. Que ademais a diputación lle digas solo a xestionas 5 anos, o sea, te trasladamos aos traballadores, o orzamento e tal, pero só 5 anos a ver como faz economías de escala, porque o mellor tes a piscina de Ames, a Perreira Municipal de Santiago, a Biblioteca de Carballo, entonces, eso non o podes contratar nunha única contrata, tocar as economías de escala non van a existir, vas ter traballadores que non son teus temporalmente, entón este ano tocanches destes de concello, o ano seguinte entranches do outro, eses traballadores perden dereitos. Entón é un absoluto disparate organizativo e a xente das propias diputacións veo así. Dicir, como van xestionar un orzamento se non saben o que van ter cada ano? Se lle poden entrar cada ano servizos duns concellos distintos, con traballadores distintos, é unha cousa que é unha locura, é unha centralización, é dicir, isto forma parte do proxecto centralizador do Partido Popular, é facer un contrapoder ás comunidades autónomas reforzando as provincias, pero pouco máis que eso de racional non ten nada. A ver, Ramón, que concelleiro tamén estaba... No, vamos a ver, hai que poñer unha cuestión en valor. Ahora mesmo os concellos están prestando servicios que desde logo non lle compete e que están sendo deficitarios 100%, e polo tanto, eso hai que regular algún xeito.
hai que regular algún xeito que concellos limítrofes, como hai en todos os sitios, sobre todo nas grandes cidades ou alrededor das grandes cidades, pois un presta un servicio a unha compañía, outra compañía, non se poñan de acordo nin siquiera pois o tema do saneamento, o tema do abastecemento, o tema da recollida do lixo, o tema miles de temas que hai que se podían poñer de acordo e que sí, evidentemente, podían abaratar moitos costes. E eu creo que a reforma debe ir por aí. A min, alonxar os servicios pois a unha diputación non me parece a solución máis adecuada. En primeiro lugar, porque nadie mellor que un concello coñece as necesidades dos seus veciños, nadie. E ainda a veces hai dificultades, pois canto máis está, pois a 60 ou 70 km de distancia. En segundo lugar, porque... Que é pouco. En algúns casos estará máis longe. Sí. En segundo lugar, bueno, pues creo que sí, evidentemente temos un problema considerable en canto aos custos proporcionales en canto o número de habitantes de concellos. Evidentemente, sale máis barato un servizo en Santiago que no Caurel, evidentemente, e entón eso, de algún xeito, hai que regularlo. E o mellor aí sí, hai que buscar un ente, pero non ten por que ser Diputación, pode ser unha mancomunidade de concellos, pode ser a Xunta de Galicia perfectamente, non ten por que ser Diputación. Eu creo que iso é un error que se está a cometer e que agora mesmo, bueno, esta reforma, a verdade é que non contenta a nadie. De feito, hai alegacións presentadas por parte de todos os partidos políticos, de todos os alcaldes e concellos, e a ver o que sale aí. Desde logo, unha cousa hai que ter moi clara. A única maneira de que os servicios nos concellos non sexa deficitaria e, desde logo, regulada en global e nas áreas metropolitanas, nas zonas mancomunidade de concellos, chámese como queira, Xunta de Galicia que instale un sistema en donde hai concellos de menos de 5.000 habitantes, 10.000, e que a máis non é o mesmo un concello de 5.000 habitantes nun sitio que noutro, que aí estamos totalmente de acordo, porque ao mellor un concello de 5.000 habitantes en Castillas, tanto o xuntiño salía moito máis fácil, pero claro, en Galicia un concello de 5.000 habitantes, pois ao mellor en extensión duplica ou triplica calquera de 30 ou 40.000 habitantes de outro sitio de España, non? Entón, creo que, bueno, habría que meditala un poquinho máis e creo que, bueno, esta reforma non contenta a nadie e se non se para ou se lle dá outra dimensión, me parece a min que se lle pode facer un daño irreparable a, por lo menos, algúns concellos. E os servizos aos cidadanos. Bueno, cando falo dos concellos me refiro aos servizos. E aparte que se pon unha única plantilla para todo o mundo, e o que decía antes, el ten toda a razón, é dicir, que nós temos 315 concellos, Castilla e León, ca mesma poboación que Galicia, ten 2.500, me parece, ou 2.700. Entón, decir, bueno, fai falta fusionar concellos ou non sei que ou tal, fará falta unha cousa en Castela e León e outra aquí, o que tens que facer unha lei de reforma local que se poda adaptar ás distintas realidades. En Aragón, o concello máis grande é Zaragoza, e despois, debaixo de Zaragoza, na provincia de Zaragoza, hai un de 20.000 e todos os outros son pequenísimos. E teñen moitísimos, teñen 800, me parece. Eso non pasa en Galicia, casi todos os concellos en Galicia non son microconcellos, son concellos xa de máis de 5.000 habitantes, entre 5.000 e 10.000 están a maioría. Entón non podes facer un molde no que intentes meter a todo o mundo. A ver, Xosantón, fechas ti, vai en contra das competencias autonómicas, é dicir, que ten serios problemas de constitucionalidade. Ese é un gran dos debates, clarexar cales son as competencias, porque os concellos están asumindo competencias que non son súas. E aquí, o que pasa é que os alcaldes non foron valientes, porque aquí hai dous temas que Europa ten unha directiva ao respecto, é dicir, autonomía local, autonomía política, verdad?, das corporacións locais, eso que require autonomía financiera. Os concellos nunca tuveron autonomía financiera. E que sucede? Pois que o milagro español era que o aproveitamento do solo, verdad, ese 10-15% según momentos, bueno, claro, con eso se financiaban determinadas actividades, incluso ese aproveitamento do solo que tiña que ser para outra cousa, salía subasta pública, verdad, para sacar cartos, porque era a financiación dos concellos. E os alcaldes aí tamén teñen a súa parte de culpa. Nese momento non plantexarse, pois cando se eliminou o IAE, tal e como se eliminou, non? E non se deu unha compensación de outro tipo. Entonces, ese mantra, verdad, de acercar a política aos cidadáns é a través da política local, da política dos concellos. E con esta reforma concordo totalmente con Alba, que ten unha dirección política, ideolóxica, de recentralizar e utilizar esa ideoloxía recentralizadora
baixo digamos, o paraguas, non? De que a austeridade e que vanse a gastar menos cartos para os ciudadanos. Estivo moi interesante a tertulia, volveremos sobre estes dous asuntos, reforma electoral e reforma local, hoxe témolo que deixar aquí. Grazas a Xos Antón, a Alba e a Ramón, como sempre, por aceptar a nosa invitación, un placer. A todos, grazas por seguirnos. Mañá tocanos entrevista, estará connosco o deputado socialista Francisco Camaño, logo a tertulia, como sempre comentando os temas do día. Grazas a todos pola súa compañía. Ata mañá.